Cáritas de Ribeira e a Pobra e ICE Renovación recibiron os 9.000 euros recadados na Andaina Solidaria de Congalsa, unha cita que cada vez conta con máis seguimento e persoas que queren aportar o seu gran de area. O pasado 6 de abril, preto de 300 persoas deronse cita en Aguiño para sumarse á novena edición da Andaina Solidaria de Congalsa. Un ano máis foi un éxito e puderonse recadar 9.000 euros que xa foron entregados a 3 entidades sociais da contorna. No día de onte fixemos o acto oficial de entrega do talón do cheque da cantidad recaudada na Andaina. Este ano foi unha cantidad moi similar a do ano anterior, non, do 2023, porque en 2024 non a fixemos porque houve que aplazala polo tema do mal tempo, pero sí, unha cantidad, estamos moi contentos, foi unha cantidad moi similar. Entregámosla neste caso a Cáritas e a ICE Renovación. Son entidades cos que colaboramos, vamos colaborando con moitas entidades e vamos, digamos, seleccionando cada ano pois para que todo o mundo vaya tendo acceso a estas aportacións que nos facemos, que para nós é super importante pois colaborar ca comunidade, co entorno que nos rodea, como vimos facendo desde fai xa varios anos. Neste caso son entidades cos que colabora a firma pobrense ao longo de todo o ano. A ver, fundamentalmente, nós temos, ademais destas actividades tipo Andaina Solidaria, que é o quizás a máis recoñecida, depois tamén temos unha serie de actos de donación de produto para o seu funcionamento diario. É moi importante tanto para Cáritas como para ICE Renovación ter tamén un aporte de produto que nós facilitamos. Eles a veces chámanos para situacións complicadas e nós facemos esa aportación. A Andaina Solidaria Congalsa cumpriu xa 9 anos e dende o seu inicio ata hoxe foi medrando de forma notable. A verdade é que participan non só os nosos traballadores, senón tamén os seus familiares, e agora xa chegamos ao punto de que xa hasta os veciños tamén participan, a veces sin ningunha relación de parentesco cos traballadores, pero que son benvidos igual, porque contribuyen a este acto lúdico que facemos, que pensamos que é importante para seguir colaborando e conseguindo que estas entidades teñan un sustento para seguir ca súa actividade. Congalsa é un referente no sector da elaboración de produtos do mar conxelado e quere tamén aportar o seu gran de area coas entidades sociais da contorna. Nesa liña estamos traballando, oxalá podamos dicir que somos un referente tamén na aportación solidaria e no traballo con estas entidades. Esta andaina é unha das accións máis representativas do Programa de Responsabilidade Social Corporativa de Congalsa, que ten entre os seus principais obxectivos impulsar proxectos que contribúan a mellorar a calidade de vida dos colectivos máis vulnerables.